Moi boa noite, benvidos, benvidas ao novo espazo. Na noite, nas entrevistas da televisión local, hoxe connosco contamos cunha veciña das Pontes, a que hai anos xa que non vive connosco. Falamos de María Timiraos e falamos dunha muller que é autora do libro que tivo nas mans e do que imos falar, de Non me rompí del todo. A verdade é que un título xa que nos evidencia un pouco de que fala esta muller. María, grazas, benvida. Boas noites. Estás en Asponte Novo para falar de un libro. Se che din isto hai 10 ou 15 anos, nin che pasaría pola cabeza. Non o penso. A verdad que aínda estou aterrizando un pouco na situación. Bueno, aínda fai 10 días non que o publiquei, a través da plataforma de Amazon, que é unha plataforma que permite aos autores independentes autopublicar os libros, tamén unha forma de darte a coñecer, de non depender de unha editorial, de poder tú autoeditar o teu libro, fixen un pouco de rebote, non vámoslo decir, porque foi como un exercicio interior. Levo uns anos pasando por unha situación complicada, de depresión, fixen un pouco por exercicio de necesidade de ordenar os meus pensamentos, as miñas situacións de dolor, de saber o que me estaba pasando, de entenderme, basicamente. Saber de onde viña toda esa inquietude, ese dor, esa... Como explicarche? Eu non entendía toda esa dor que eu tiña dentro, de onde me estaba salindo, porque realmente o momento de vida que eu teño actualmente, desde fai uns anos, é un momento que podo decir que son feliz, non? Pero non era feliz. Entonces foi unha necesidade que eu tuve. Tamén un pouco orientada polo especialista que me está levando, non? Porque, eu non me importa dicilo, pero estou indo a un psiquiatra, evidentemente. Eu non son psicóloga, son unha persona normal e corriente, son nai, son unha persona que me dediquei sempre á hostelería e ao comercio, non son especialista en psicología, quero dicir, eso quero deixalo claro, quero dicir, a persona que lea o meu libro non quero que vaya ler o libro buscando encontrar no libro consellos de un psicólogo, nin de un psiquiatra, porque non o son. Quero dicir, vai encontrar no libro un relato dunha persoa que vive unhas experiencias, que intenta ordenar esas experiencias e buscar a causa da súa depresión na edad adulta, porque eu teño 40 anos actualmente. Basicamente foi o que quixen facer con este libro. Non é que buscara escribir un libro porque sí, foi un pouco de rebote por buscar a maneira de sanar, quero decir. O que sí queda patente, María, con esta primeira intervención, eu non tive a ocasión de ler o libro, evidentemente, en que o lerei, pero sí tiña unha impresión clara, e era esa honestidade, esa humildade que ten que haber detrás deste libro. Eu creo que se xa é difícil escribir, cando escribes algo, sempre che preguntas se algo e tienes el libro, este libro es ti prácticamente. Sí. Eso é moito máis difícil. Sí, quizás o que máis difícil me resultou do libro foi unha vez que tiña todo escrito, porque, quero dicir, o libro é isto, pero o que eu tiña escrito era moito máis. O que máis difícil me resultou do libro foi escoller as cousas das que quería falar para poder plasmar os meus sentimentos sin señalar a naide, quero dicir, porque o meu libro non busca señalar a naide, eu o que quero con este libro é explicar como me sentín eu ao largo da vida, desde que son unha nena ata a edade adulta, quero dicir, ata ahora, hasta este momento. As vivencias que tuven, como me foron facendo sentir que, baixo a miña opinión, son as que acaban provocando unha depresión na idade adulta. Todo afecta ao longo da vida, inda que creamos que non. Non busca señalar a naide. Para min foi o máis difícil, intentar escoller as cousas que quería deixar plasmadas no libro, intentar escoller as palabras adecuadas para non señalar
que a xente que se sinta, que se recoñeza no libro, non se sinta señalada, quero dicir, que entenda que estou explicando os meus sentimentos, non estou señalando, dicindo fixeches ou non fixeches, non é esa a intención do libro. A intención do libro é explicar como se pode sentir unha persoa nesas situacións, porque seguramente que as situacións que eu explico pasaronlle a moita xente, non a min sola, porque son situacións que se dan na vida cotidiana e que se siguen dando. Sin embargo, cada persoa aí pasarán en función das súas circunstancias Exactamente, particulares. cada un ten as súas circunstancias. Claro, aquí falamos dunha cousa, María, de que ao final non é só falar do que é o libro, senón do que non é. Porque o mellor alguén pode pensar, pois un libro de autoaxuda, ou alguén pode pensar, pois unha guía. Non, son experiencias propias Son experiencias propias, persoais, reales. Desde o teu prisma, evidentemente, como mellor o mesmo que lle pasa a outra persoa, o asumiría de outro xeito, é tal e como ti o asumiches. Exactamente. A mellor a outra persona pasalle iso e non o vive como o viveu eu. Cada un ten a súa maneira de interiorizar as cousas, pois aí está. Bueno, eu creo que hai varios temas importantes no libro, un deles que, por desgracia, seguímoslo vivindo na actualidade e penso que é un tema importante porque é un tema que marca moito, inda que nos parezca que non, que marca desde a infancia ata a idade adulta, inda que nos parezca que non, porque é un tema que interiorizamos, é o tema do bullying. Nos anos 90 ou 2000, que foi a época que me tocou vivir a min, porque teño 40 anos, nací no 85, non se chamaba bullying, aquilo non tiña nombre, eran cousas de nenos, chamábamos así. O que sufría o bullying, como se chama ahora, casi era, vamos decir entre comillas, quero dicir, non quero que sone mala palabra, o culpable, vamos decir a palabra, porque non me gusta moito utilizar a palabra de culpable ou non culpable, non? Por ser o sensible, digamos, non? Porque catalogábante de sensible porque non te adaptabas, non? Porque eu sempre me sentín así. Se dabas as queixas porque te estaban molestando, porque te insultaban, porque te excluían, porque te empuxaban, porque te rompían as cousas, porque a salida do colegio che daban as patadas. Se te queixabas no colegio, eras o sensible, eras o que non te adaptabas, non? Eran cousas de nenos. Esa era a resposta sempre que recibías. Gracias a Dios, quero dicir, ou porque teñen que ser así as cousas, hoxe en día, eso cambiou. Agora hai uns protocolos anti-bullying, que, aínda que non erradican o bullying, si o controlan. Polo menos está controlado. Quero dicir, se hoxe en día nos institutos ou nos colegios, se hai situacións de acoso escolar, hai un sistema que se pode tirar del para protexer os nenos, onde se mete os coordinadores do colegio ou dos institutos, o director, incluso podese chegar a meter inspección educativa, quero dicir, neste caso. Eso está controlado, non erradica, porque eso sigue existindo. Unha cousa que vexo peor a día de hoxe que nos anos que o vivín eu no 90 ou no 2000, que hoxe en día o bullying non só pasa nos institutos ou nos colegios, é que se estende nas redes sociales, esténdese nos móviles. Quedaba no ámbito privado, claro, agora vai... Sí, a mellor na miña época vivíalo máis na aula e na calle tamén. Na calle, porque eu salía, por exemplo, o que me pasaba no colegio e despois na calle tamén. Moitas cousas que sufría no colegio logo traspasábase á calle. E, bueno, pois iso valo interiorizando porque, bueno, pois fanche pensar ou que eres o sensible, que non te adaptas ou á sociedade porque moléstache, porque choras, porque sinteste inferior, e cada día iso, pois, costache máis ir á clase, iso vai facendo bola a todo. A hora de ir medrando, ainda que nos parezca que non, afétanos, porque logo, cando eres adulto, pois esas cousas están sin traballar, sin tratar, porque eso é cuestión de traballalo ou non traballalo, ou estar
pois, tratado. A mellor a outra xente, se o traballou, se o tratou con quen o tuvo que tratar, con un especialista ou non, pois terá a suerte de que non lle pasou, pero a min sí que me pasou. A hora de ter un traballo, por exemplo, sempre aceptas o primeiro que che ofrecen, porque pensas que non mereces máis, que non vales para nada, que se che ofrecen traballar 12 horas por X cartos, tes que aceptalo porque senón non te van querer. A hora de ter parellas, tamén aceptas a mellor un trato que non é o adecuado porque pensas que senón que non te van querer tamén. Bueno, un pouco así, eu penso que iso que afectache na personalidade, sínteste inferior sempre. É unha cousa que interiorizas desde pequeno. Para combater algo, María, primeiro hai que identificalo, hai que poñerlle nome. Ti falabas do tema do bullying, que antes era iso. Como lle chaman agora, antes non sei que nome lle daban. Creo que dixexe moi ben, cousa de nenos. Non tiña nome, cousa de nenos, porque eu era o que oía sempre, sempre escoitaba esa frase. Pero para poñer nome, para identificalo, evidentemente iso hai que facelo a traverso de naturalizalo, de cousas como este libro, como Non me rompí del todo. Ao final é un gran de area, pero a praia faise con grans de area. Sí, sí. Aí está a tua aportación. Por certo, que dis, non me rompí del todo. Implícitamente recoñeces que rompiches, pero tamén, claro, unha vez alguén non rompe del todo, ten a opción de coller anacos aínda para amañalo, pero queda as costuras, non? Sí, quedan as costuras. Non me rompí del todo, el título, vai porque a día de hoxe... Tiveches a que aferrarte para reconstruir. Conseguíchelo logo, nos alegramos diso, evidentemente, pero tamén é un proceso, tampouco acabaches de arreglar todo. Tuve a que aferrarme, porque a día de hoxe, se non fora polos meus fillos e polo meu marido, non sei. Son sincera, que non me importa dicilo, porque é a verdade, porque estuve moi perdida. Con 40 anos, 38, 40. Ás veces, disto, a esta edad, que a mellor é cando teño todo, como quen di, a miña familia, sabes, teño estabilidade, tranquilidade, é que penso que cando tuve agora o meu último fillo, porque, bueno, teño un fillo de 16 anos, que tuve no con 24, e tuve un fillo agora, fai pouco, que vai cumplir 2 anos, agora, o 15 de marzo. Cando estuve embarazada deste, con 38 anos, foi, eso, non sei se foi causa hormonal, ou que, pero, bueno, o embarazo, eso foi tocar fondo, pero total. E o posparto xa, eso, se non fora polos fillos e o marido, eu penso que, non sei se estaría hoxe aquí sentada contigo falando. Eu penso que xa se entende o que quero dicir, pero, por desgracia, hai xente que non, que sí que se rompe. Eu quería darlle a volta a este título. Non me rompín de todo, vale. Pero tampouco te amañaches de todo, supoño que en proceso. Non, porque estou en proceso todavía. Pero, bueno, estou mellor do que estou, porque, polo menos, a día de hoxe faigo unha vida, bueno, vamos decir, medianamente normal, porque, bueno, salgo da casa, bueno, pois vou tomar café, mira tú que cousa máis sencilla, relacionome un pouco máis con algunha amiga que teño, porque estaba encerrada na casa totalmente. Na casa, facendo, o sea, o que digo é unha madre funcional, para entendernos, na casa, encerrada na casa, facendo as labores da casa, atendendo aos meus 2 fillos, máis o fillo do meu marido, que ten 15 anos, a eles nunca lles faltou nada, nin a comida, nin a roupa lavada, nin a casa limpa. Temos un can, o can sempre o saquei á calle cando lle tocaba, pero eu despois podía botar unha semana inteira en pijama, a mellor sin ducharme, sin arreglar o pelo, o sea, eu non me importaba a mí mesma. Eu era funcional por resto, pero eu mirábame no espello e nin me reconocía. E este libro foi parte desa terapia de recuperación? Ti crees que foi, necesitabas contar as cousas porque sí, ou a vez o contalas, iso foi parte da solución, ou por menos do camiño da solución? Sí, empecé a... O sea, cando ibas a consulta do psiquiatra, como el sempre me dicía, tes que empezar a facer cousas, tes que salir da casa, tes que quedar con unha amiga, tes que tomar un café, tes que facer por salir. Eu sempre dicía que non poido, é que, inda que queira, é que non dou, é que era superior a min. Entón, empecé a apuntar, porque pensei,
cando éramos nenos facíamos un diario, non? Eu penso que todos tuvemos un diario, bueno, eu tuve, non sei, eu escribía diarios de pequena, sempre escribía hoxe fun a non sei onde, estuve con non sei que, e penso que iso fixémoslo todos, non? Pois empecé a anotar, para que non se me olvidara cando volvía a consulta co psiquiatra, porque senón todos os días eran iguales para min, non? Entón eu decía, cando vai a falar con el, que lle vou decir? Que cambios houbo? Íbame quedar en blanco, porque dicía, todos os días son iguales. Entón, apuntaba. Hoxe quedei con a miña amiga Macarena, fomos tomar un café, eu que sei, empecé a escribir así, pero despois deu unha volta á cabeza e dixen eu, en lugar de apuntar o que faigo solo, por que non apunto o que me está molestando por dentro? Entón, empecé a apuntar. Eso foi se estendendo, foi se estendendo. Empecé a escribir. Escribía todos os días pola noite cando me iba para a cama, iba apuntando ali no iPad. Bueno, era un rebumbio de ideas, o sea, eso era unha mezcla, porque eu mesmo falaba de cando tiña 5 anos, que de cando... O sea, logo facer isto foi un traballo de coller cousas, isto sí, isto non, isto sí, isto non, porque, bueno, En que momento decides que isto ten que trasladarse a un libro, que tens que compartir e que a xente ten que lelo? Porque dame moita pena cando escoito nas noticias, ou sobre todo cando se fala... Bueno, cando escoito nas noticias en general, bueno, vou non decir, porque parece que sempre estamos con medo de falar destas cousas. Cando escoito que a xente se suicida, a min iso dame moita pena, porque eu era unha persona que sempre dicía, non entendo que lle pode pasar a unha persona pola cabeza para quitarse a vida. Eu levo 2 anos ou 3 dicíndolle ao meu marido, xa sei o que pensa unha persona que se quere quitar a vida. Eu agora xa o sei. Eu xa estuve nese punto. Xa sei o que pensa unha persona. Por suerte, non cheguei a facelo, porque pésame máis os meus fillos que calmar o meu dolor mental. Porque unha persona que se quere suicidar non se suicida porque queira morrer, suicídase porque quere apagar o ruido da súa cabeza. Ou polo menos é o que eu entendo, quero dicir, eu volvo a dicir, eu non son psicóloga, nin son psiquiatra. O sea, é a miña opinión personal, polo que eu vivín. Unha opinión baseada na experiencia. Exactamente, eu falo da miña opinión. Unha persona que se suicida non é nin por chamar a atención, nin pa miña opinión personal, nin porque queira morrer. É porque non quere sufrir, porque quere apagar o ruido da súa cabeza. Porque é moi triste levantarse todos os días pola mañá, nada máis te abres un ollo e ter ruido na cabeza, pensamientos cruzados que non teñen nin xeito. O mismo estás pensando que tes que prepararlle a mochila ao teu fillo, que estás pensando co que che pasou fai 30 anos. É que é unha locura, é un sin vivir, é que non podes nin respirar. Eu tampouco son psicólogo, María, pero me está parecendo que o mellor que buscabas combatir ese rexeite que dis que sempre sufriches desde nena, e ao final a chave estaba en deixar de rexeitarte ti mesma, pode ser, non? Porque parece que neste libro hai moito de vou me aceptar a mí mesma. Crees que o peor rexeite era o teu? Sí, eu creo que estou intentando aprender a convivir co meu pasado, por explicarlo de alguna maneira. Que non sei como explicarcho. Non, convidamos a todo o mundo que lea aquí, que seguro que está perfectamente explicado. Aprender a convivir co meu pasado, cos meus sentimentos anteriores, a como me sentín sempre, que quero deixar de sentirme así, porque é como si dentro, na miña cabeza, tuvera esa nena aínda, que esa nena non se acabara de ir todavía. Eu non sei que opinará a xente profesional que te está tratando e que supoño que te animaría a sacar isto, pero a mí me está dando unha impresión que me está resultando, a pesar da dureza do teu relato, pois creo que é moi interesante. E é como distingues entre pasado, presente e futuro. Estás falando todo momento dunha etapa, situando no pasado e falando das túas expectativas de futuro. Parece que tes bastante claras diferencias. Supoño que este libro, para quen o lea, ti entendes que lle pode axudar o mesmo, a saber diferenciar eses tempos. Eu creo que hai xente que se pode sentir identificada,
hai xente que pode ler o libro e podese sentir menos sola, porque o peor de estar, a mellor, nunha situación parecida á miña, ás veces é o sentimento de sentirte sola, aínda que non os teas. Porque ás veces, quero dicir, eu, tendo marido, tendo fillos, que non estás sola, sínteste sola, porque sínteste como incomprendida. Non é que non teñas apoio, quero dicir, que telo, pero non te sintes comprendida porque é unha niebla mental que se che pon na cabeza, é que é moi complicado, é que a saúde mental é moi complicada. Porque ao final a porta tes que abrir a ti, o mellor é xente ao outro lado da porta, pero se non lle abres non vai entrar nunca. É complicado, é moi complicado. As persoas que están ao teu lado ás veces tampouco non saben como facer, claro, é que é difícil, Supongo que esas persoas son as máis felices agora de ver este resultado, de ver o ben que che fai a ti este libro e o ben que lle pode facer a xente. Eles ven que hai un cambio en min, evidentemente, na actitude, en como estou diariamente na casa, que, bueno, que xa faigo máis cousas, que salgo, que, bueno, que gasto bromas como antes. Como di o meu marido, cando enseñas os dentes é que a cousa xa vai ben. Sempre mo di. Porque sempre, bueno, suelo ou solía estar sempre ca sonrisa, entonces, eso é bo. Sí. Vayamos ao puramente literario e creativo. A ver, eu non estou curada, non vou engañar a naide. De feito, cando o que lea o libro, queda claro no libro, e digo que eu non é un libro de superación, eu estou en proceso aínda. De feito, sí, isto vaime levar tempo. Pero estou mellor, polo menos teño ganas de seguir estar aquí. Que iso é o importante. Porque, de feito, volvendo un pouco que che dicía antes, que me preguntabas, dicía que me daba pena cando vía nas noticias a xente que se suicidaba, e sobre todo o tema dos adolescentes, co tema do bullying, que está vendo moitos casos de suicidios e todo eso, que me dá moita pena, porque é un tema que, bueno, que me revolve un pouco por dentro, porque eu sobrevivín a iso. E, bueno, no libro conto un pouco esa experiencia, aunque, bueno, un pouco suave, porque non quero tampouco, é o que dicía antes, non quero... O libro non é con intención de buscar culpables, senón de expresar un pouco os sentimentos, non é... Ti fixeches, ti non fixeches, non vai por aí o libro, o sea, non sei se me explico. O libro é unha maneira de explicar os sentimentos. Eu supoño que, por exemplo, caerías moita máis atención, moita máis audiencia se caeras no morbo, se caeras... Pero non vai por aí. Pero evidentemente ti buscaches pensar en ti. De sentimentos, de como me sentín eu. Teño que falar de cousas, evidentemente, pero... Que ninguén se espera o contrario, que sería totalmente lexítimo, que buscaras venganza, que buscaras morbo, que contaras... Non, eu as cousas están... Se quixeras vender libros sería o futuro, pero ti non queres vender libros, ti queres que a xente poda ver isto. As cousas do pasado están, vamos decir, perdonadas, non digamos... Bueno, como mínimo entendidas e asumidas, non? Exacto, pero non quere decir que iso non me afecten a min, porque, bueno, é que se estou nun proceso de saúde mental un especialista é porque me afectan, non? É porque me afectaron no seu día, é porque nas teño superadas en cierto modo, non? Digamos, que me siguen afectando en circunstancias da miña vida, a hora de relacionarme con personas, a hora de buscar un traballo, ou é que iso, se estou no punto no que estou é por algo, pero non busco culpables. Eu tamén terei a miña parte de culpa por... Eso, non me gusta utilizar a palabra culpa, pero ao final saleme sin querer, quero dicir, responsabilidade, vamos decir, que é a correcta. Por non saber a mellor gestionar as situacións de outra maneira, porque non me enseñaron a facelo de outra maneira, non o sei. Vayamos directamente ao literario. Ti dicías, non son escritora, evidentemente este libro aquí pon María Timiraos, sí que é escritora porque escribiches un libro, cousa que non nos fixemos. El libro lo escribí yo, pero yo non soy escritora, que non é mi profesión, evidentemente. Neste momento estás como escritora non profesional, pero sí autora deste libro. Exacto. Con respecto a escribir este libro, eras unha muller, María, que xa lle gustaba escribir, aunque non o fixera regularmente, que tía capacidade de escribir, e logo decidiu facer este libro, ou é alguén que sentiu a necesidade de escribir porque quería contar isto? Que é primeiro, a escritora ou a historia? A historia. A historia. A historia marca o debir de que ti digas como contar isto. E decides, igual que podeche facer un podcast, pois dixeches, non, pois un libro. Sí, non estou preparada para facer o podcast todavía. No. No.
Todo se andará. Todo se andará. Calquera De que feito, quera calde boa para contar. tiña en mente, porque, bueno, vou non facer, pero necesito deixar un pouco de tempo porque estou... Hoxe estou aquí, pero ontes, por exemplo, botei o día pola tarde, tuve que estar na cama, porque, bueno, teño días así, vou así, porque é verdad, non vou engañar a naide, que a persoa que pasa por algo así, os días son así. Un día estás ben, normal, vamos decir, non vamos decir ben, normal, outro día estás bueno. Tiña pensado, pois, nas redes sociales, bueno, ahora que estou co perfil de creador digital, pois, si subir vídeos ou facer algún directo maior falando sobre isto, para que a xente tamén se involucre un pouco con este tema, para que, bueno, que dé a súa opinión tamén, facer que a xente se involucre un pouco con este tema, pero teño que esperar un pouco, que necesito masticar un pouco isto, porque vexo que está tendo bastante aceptación e a mellor non mo esperaba e veme un pouco así de golpe, porque, bueno, está recibindo bastante aceptación o libro, máis da que eu imaginaba. Entonces, bueno, levamos bastantes libros vendidos. Sabes que pasa con este libro, María? Que parece que é unha arma, pero unha arma con moito retroceso. Ti disparas unha escopeta e como ti hai moito retroceso podes facer dano no ombreiro. E aquí, claro, este libro ten retorno inmediato. Que lee este libro posiblemente moitas veces contacte contigo e che diga, pois mira, é que é o que está pasando, por e eso. iso é revivir que, todo, bueno, non? a verdad que estou recibindo comentarios bastante bons, e, bueno, sempre hai algún polo medio que ten ganas de fastidiar un pouco, pero, bueno, xa sabemos que eso sempre pasa así nas redes sociales, xa sabemos o mundo é así, non vamos cambiálo hoxe ni mañá, eso xa sabemos, hai que adaptarse, pero os comentarios en general vos, gústame que, como no, a pesar de que non teño un apoio familiar detrás, ningún círculo de amigos grande, que vexo que están lendo o libro persoas que incluso non me esperaba, con lo cual vexo que o libro está chegando a onde ten que chegar, que eso non é dicir que a xente este comprando o libro por compromiso, bastantes mulleres, que iso pois, tamén gústame, porque, bueno, que moitas mándame logo mensajes por privado que me din que viviron situacións parecidas que non se atreven a falalas. Entonces, bueno, digo, bueno, polo menos vale para algo o libro, porque moita xente non quere falar, claro, normal. Este libro como é porque o escribes ti e porque o escribe unha muller. Evidentemente, en función do xénero, as vivencias son diferentes, e aquí falas de como vive esta situación con todas as cargas entre que está de ser muller. Exacto, aunque logo hai homes que sí leron o libro e tamén síntese identificados, que son menos, evidentemente, porque o veno máis dirixido ás mulleres, pero sí que hai homes que leron o libro e tamén se sinten identificados, porque, por exemplo, co tema do bullying, e logo a mellor en algún tema máis que se pode ver no libro, pero, bueno, a depresión non ten xénero, eso... Está prácticamente recén saído do prelo, ten apenas 15 días o libro, sin embargo, xa tes previstas presentacións en Ortigueira, tives en Espasante agora, e en As Pontes creo que xa temos data tamén. Non, a Biblioteca das Pontes non falei aínda, teño, bueno, pensado poñerme en contacto con eles. En Ortigueira temos a presentación o 18 de marzo, ou a 7 da tarde vamos facer unha presentación ali, bueno, é de entrada libre, o sea, pode acudir quen queira, estará a concejala de Cultura comigo, Ana Cartelle. Vale, mentres para facerse con este libro, como facemos? Para conseguilo, dis? Bueno, en principio, de momento, teño a venda en Amazon, en Ortigueira está disponible nun comercio local dali, que, bueno, quero darlle as gracias a Paula Ribeiro, que confiou en mí, que é alma bonita, e quixome axudar, porque, bueno, é unha rapaza que ten unha tienda de complementos de moda e de roupa, pero tamén dá espacio a mulleres emprendedoras que, bueno, deixa que poñan ali, por exemplo, pues, cousas que sacan á venda, mesmo ten velas ou outras cousas de, en general, ¿no? De mulleres emprendedoras, e deixa poñer ali un espacio para vender as súas cousas, e que quixo colaborar comigo. O sea, non teño disponible de momento nin ninguna librería, teño pensado, bueno, aquí, en As Pontes, poñerme en contacto coa biblioteca, e máis tamén falar con algunha librería, por si lles interesa poñelo á venda, para non telo solo en Amazon. Pero, bueno, de momento está en Amazon porque, quero dicir, acabo de sacarlo. Amazon é unha plataforma que permite acceder, bueno, para a xente que somos autores independientes, pues, edítalo tú,
tes máis facilidade de acceder a nivel de España e incluso está a venda en outros países en caso de que a xente o queira comprar desde outro sitio, que tamén pode. Quer dicir, se alguén vive en Suiza, pode comprar o libro. Quer dicir, isto máis... Aparte que non tens que facer un desembolso de cartos, que, o sea, facilítache o feito de poñerte a venda, que é unha maneira de sacarte con máis facilidade. Pois igual que pode mercar en Suiza, malo será que non pode mercalo aquí, así que nada, poñemos en contacto con ela, que tampouco é difícil, a través das redes, teño pensado moverme nas librerías, pero bueno, estou empezando e está recién salido do forno, como quen di. Temos sorte que nos viñera xa María. Espero que lle sirva a xente para algo, e senón, pois unha experiencia máis, que iso ao final é o que me importa, e co que me quedo. Pois a mí tocaríame darche grazas por achegarte ata aquí, pero tamén me toca darche os parabéns e a admiración polo traballo feito, independentemente do literario, sobre todo xa no persoal, que non hai ninguna dúbida. Así que moitas grazas, María. Nada, gracias a vosotros por contar comigo, por estar hoxe aquí. Nada. Pois encantados de que volvas ás Pontes con boas novas e con este libro debaixo do brazo. Non me rompí del todo, podedes facervos con ele a historia de María Timiraos, plasmada nun libro que esta noite recomendamos. Agradecemos a vosa atención, volvemos mañá. Boa noite.